o goberno en funcións de prorrogar por 20 anos ampliable, perdón, por 60 anos ampliadas, ampliaba e intenta a factoría de Ence aí na ría de Pontevedra. Eu creo que é algo que non debemos conseguir, xa está ben, non de barbarie, e, polo tanto, todo o meu apoio, toda a miña solidaridade, e que a manifestación de mañá e todo o que convoquedes vaya pa diante. Bueno, estou encantado por vir a unha actividade da Marea de Pontevedra, que, ao fin e ao cabo, pois non é máis que un elemento máis dun movimento moi amplo que está todavía por construir, está todavía, estamos construindo, en realidade, todo un movimento diferente de participación política e un proceso de construcción que ten defectos, que ten dificultades, pero que eu creo que recolle o sentir mayoritario da sociedade e que, polo tanto, o futuro que nos espera vai a ser, desde logo, moi distinto a como foi até agora, non? Eu, o día das eleccións municipais, eu teño xa 63 anos, e o día das eleccións municipais dixen que era a primeira vez na miña vida que ganaba unhas eleccións. E, efectivamente, tardei 63 anos en gañar unhas eleccións. Todas as demais as perdimos. Por lo menos a miña xeración as perdimos. Demos ter mellores ou peores resultados, pero, en definitiva, as perdimos, non? Pero que nas eleccións municipais nunha cidade como Santiago, nunha cidade tan levítica como Santiago, que a lista máis votada, a candidatura maioritaria fose a da Marea Seca, que lle digo eu, a Marea Seca de Compostela Aberta, pois realmente foi unha sorpresa para moita xente, para algúns de nós tamén o foi, aínda que menos, porque a expectativa, é certo que a expectativa aí ano e pico era nula, era prácticamente nula, pero a realidade é que uns 7 meses ou 5 meses antes das eleccións, as enquisas que se manexaban, aínda que non se publicaban, xa nos daban 5. E aínda non tiñamos candidato. É dicir, cando nos daban 5, nunca nos deron máis de 5, nas eleccións municipais en Santiago. E cando nos daban 5, non tiñamos candidato. Cando tivemos candidato, pois xa nos daban máis, pero non se publicaron en ningún sitio, e sacamos 10. Eu vaticinara que íbamos a sacar 9-9, é dicir, 9 nós e 9 o PP. E finalmente foi 10 para Compostela Aberta e 9 para o PP, o cual, bueno, podedes imaginar e entenderedes por que dicen que tardei 63 anos en cantar victoria, pero vos podo asegurar que a satisfacción foi enorme. Por lo tanto, eu vos animo a que vos multipliquedes. Eu creo que as expectativas que temos de futuro son moi boas. Temos moito por facer, temos moito que corrixir, temos moitas cousas que aprender, pero eu creo que estamos no bo camiño, e as expectativas son boas.